Pois fundamentalmente no noso ordenamento xurídico existen dous tipos de prazos: os días naturais e os días hábiles, tamén chamados laborables, porque, por exemplo, no dereito laboral, dereito de traballo, utilizas esa nomenclatura. En primeiro lugar, os días naturais supón que vamos a contar todos os días do calendario, é dicir, vamos a incluir no cómputo dun prazo luns, martes, mércores, xoves, domingos, sábados, festivos, todo tipo de días. Por exemplo, imaginemos que nos chega unha carta que nos conceden 10 días naturais para contestala. Imaginemos que nos chega o día 4 de xaneiro. Para computar o prazo, sinxelamente, sería empezar a contar o día seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O fin de prazo sería o día 14 de xaneiro. Pola súa banda, os días hábiles ou laborables son os que no seu cómputo se excluen sábados, domingos e os festivos. Por exemplo, se nos notifican algo o día 4 de xaneiro de 2019 e nos din que temos 10 días hábiles para contestar, o cómputo sería o seguinte: día da notificación é 1, 2, 3, 4, 5, excluímos sábado e domingo, 6, 7, 8, 9, 10. O fin de prazo sería o 18. Pois xeralmente os días naturais úsanse cando falamos de prazos entre persoas, é dicir, cando alguén che di, pois nunha carta, comunicación, burofax, pois terme que contestar en 7 días ou en 15 días ou nun mes, pois aí estamos falando de días naturais. Pola outra banda, cando estamos a falar de relacións de persoas con administracións ou de administracións entre sí, pois aí a regla xeral é que os días son hábiles, é dicir, que se non se di nada en contrario, nós vamos a entender que son días hábiles. Pois é moi habitual tamén que se concedan ou se computen prazos por meses ou por anos. É dicir, que che digan, pois, tenme que responder a unha notificación ou a unha comunicación no prazo dun mes ou no prazo dun ano. Neste caso de cómputo de prazos por meses ou por anos, se, por exemplo, nos notifican o prazo de que temos un mes para contestar a un requerimento, que, por exemplo, nos fan a notificación o día 4 de xaneiro de 2019, o fin de prazo vai a ser o día 4 de febreiro de 2019. Neste caso hai que ter cuidado porque o fin de prazo sempre coincide co día de notificación, non co día seguinte á notificación. É moi importante ter en conta este dato que acabo de dar porque moitas veces desestímanse recursos, demandas, solicitudes porque se fan ao día seguinte do que debería ser ter sido o día do fin do prazo. Outro exemplo. Por exemplo, digamos que o día 4 de xaneiro de 2019 nos din que temos un prazo de un ano para contestar calquera cousa. Pois ben, o día de fin de prazo neste caso sería o 4 de xaneiro de 2020. Pois o que acontecería sería, sinxelamente, que o primeiro día hábil posterior a ese sábado, domingo ou festivo sería o día do fin do prazo. Imaginemos que o día 7 de xaneiro nos chega unha notificación e nos di que temos 15 días hábiles para respostala. Ben, vamos a facer o cómputo. 1, 2, 3, 4, como dixemos antes, saltamos el fin de semana, o sábado e o domingo. 5, 6, 7, 8, 9... Volvemos a saltar, 10, 11, 12, 13, 14... Como vemos, aquí o fin de prazo coincidiría o sábado 26. E como dixemos antes, ao ser este día de fin de prazo un sábado, pasaría ao seguinte día hábil, que neste caso sería o luns día 28.